As altas temperaturas rexistradas e o calor sufocante dende primeiras horas da mañá non foron razón suficiente para botarse atrás. E máis de 350 persoas participaron onte domingo na 10ª edición da Andaina Solidaria de Congalsa, unha iniciativa xa consolidada. Persoal da propia empresa e familiares, representantes de empresas e entidades colaboradoras, autoridades, así como tamén veciños en xeral, completaron sen apenas dificultade os 10 kilómetros desta ruta circular, que seguiu un itinerario marcado pola Asociación de Amigos do Camiño de Santiago do Barbanza e Sar, a Orixe, con saída e chegada na Praza Alcalde II Durán. Dende Congalsa valoraron tamén moi positivamente a iniciativa, que busca unar actividade física, convivencia e solidariedade. Estamos moi contentos esta iniciativa solidaria que cada ano se suma un montón de xente e que sigue funcionando de maravilla. A verdade que é un acto onde a xente ven a participar, éramos moita xente, é unha cousa de facer equipo, de pasar o tempo, ainda que un fin de semana, un domingo, pois creo que ao final, se nos xuntamos, é unha maneira de facer, de convivir cos teus compañeiros. Creo que é unha maneira moi boa de pasar un día, unha mañá polo menos moi boa. Toda a recadación da andaina a través das aportacións das inscripcións na proba, así como os alimentos non perecedoiros recollidos antes da saída da mesma, serán destinados a 5 ONGs que traballan na zona, como é o caso de ICE Renovación, Cáritas de Ribeira e do Caramiñal, a Cruz Vermella de Ribeira e tamén a Confraría da Pobra. A nosotros lo que nos gusta es que, además de cohesionarnos como empresa, colaboramos también con entidades benéficas. Además, este año pues que hemos hecho un guiño especial al sector del mar, que está pasando un momento difícil, pues estamos muy contentos de en esta jornada de convivencia, deporte y solidaridad, pues también esta marea que nos ha acompañado de mariscadores, de trabajadores del mar, y estamos felices, la verdad, de haber crecido la familia de la Andaina y ya en esta 10ª edición pues empezar a trabajar para la del año que viene.